días y vades pasando, me dais as dosas certificacións, de acordo? Nieves Martín, aquí. Muy ben, moitas gracias. Xulia Quintana. Xulia Quintana. Carlos de Aristegui. Fernando Montero. Ana Pai. Ana Pai. Si ustedes están amables, por favor. ¿Sabían que as probas de selección as inventaron os militares? Despois da Primeira Guerra Mundial en Alemania, do exército alemán pasaron o inglés, do inglés o americano e do americano as empresas. Mira, non te editarás en saber unha cousa máis. Difícil decisión escoller a un de vos. Os tres sodes realmente vos. De verdade. Mágoa que solo poida quedar un. Recordades aqueles chistes de un inglés, un francés e un español? Pois ben, Carlos, ti serás inglés. Nieves tocache Francia e Fernando España. Comidas e bebidas. Xamón serrano. Crepes. Pudín. Tortilla de patatas. Tartar. Whisky. Calimocho. Absent. Dinero. Tempo. Tempo. Sigue Fernando con aportes a humanidade. Xamón serrano. Guillotina. Esto... Santa Inquisición. Shakespeare. Quixote. República. Podíamos pasar tamén algo de vos, non? Machi ibérico. O sexo, pero con xente. Ti tamén crees que o sexo inventaron os franceses? Xa sei que non foron eles, pero que diferencia con outros países. Segue, Fernando. Tempo. Hai que saber soltar as pelotas en tempo. Fernando, a pelota a Carlos. Vantaxes financieras. Ben, nós temos a Liga, que non depende de outras economías europeas. O euro gana peso cada día no mercado internacional. We speak English. That's a definite advantage in business. Nous aussi. Nous parlons français et anglais. Et vous, les anglais, vous ne pouvez pas dire la même chose. Discutible, pero seguimos. Nós non falamos idiomas, porque somos máis chulos como oito. E se hecho nos negocios é unha vantaxe. Non neste caso, Bueno, falamos español, a segunda lingua máis falada no mundo. A segunda é o inglés, Fernando. A primeira, pásame por favor. A primeira é o chinés. Carallo. Carlos, por favor. Nós temos unha estreita relación cos Estados Unidos. Great Britain is the mother of the greatest big empire. A nós súdelo o imperio ese, porque temos todo o mercado latinoamericano. Nous aussi, nous avons une forte relation avec les États-Unis. Nous représentons tout ce que le monde n'est jamais. Absolutely, my dear. Que pasa? Ahora van esos idiomas. Mientras sigan a decir vantaxes. España é a potencia económica con maiores previsións de crecimiento nos próximos anos. We are economic power. You must be talking about the kind of power you don't even have. ¿Qué se echas? Nós temos a maior cantidad de emprego temporal e contrato de basura, algo moi bo para o empresario. Très bien, mais la France est la quatrième puissance économique de 3 pays.
Nós tamén somos unha potencia económica. Supónse que debedes de nomear vantaxes sobre os outros. Nós non temos déficit fiscal actualmente. Oh, really? Maybe not fiscal, but what about physical? Que dixeche? O que? Me papá dixos que non hago pa. Here's another. We don't make mistake performance with weeping. Come on, weeping Tom! Que dixeche? Mind your own business. Get back to your people. Andate con oi. Tranquilo, soy yo preparado. Kugai, you want me to be a broker? And Jens being a bronca. Que nos fai tanta gracia? Sentímolo, é un xogo de palabras absurdo, non o ias entender. Non entendí. Tradúceme. O tempo pasa. É o meu tempo, Nieves. Tradúceme. Di que él quería ser corredor de bolsa e acaba sendo... Corredor de fondo. Non entendí. Podes explicar? Estáche chamado cajillero. Non te chegues nin un peso. O xuro por Dios que che ringo a cabeza. Niñato. Parabéns, a propósito. Vos gañades. Sodes os mellores, de puta madre. Sabedes por qué? Porque queredes. Collede toda esa puta merda da empresa democrática, da decoración xaponesa, toda esa puta merda do desarrollo sostible. Eso é iso, nada máis. Dimos que sodes os mellores e creen. Que sodes os máis responsables e creen. Que sodes os máis traballadores, os máis solicitados, os máis humanos, que xa o con. E creen. Sabedes o que sodes? Este é un pijo. Este dalle igual. Só ten que mirar para outro lado e danlle todo feito. Así non lles dende pequeno. Pero ti... Que vais a dedicar de novo? Ben, procederemos ca derradeira proba.